Salinas consérvase ainda o topónimo, non? O sea, o lugar que indica onde estaban as salinas, que sería na zona... Bueno, había salinas en Vilalonga e en Noalla, segundo o catastro do Marqués de Ensenada, que, como sabedes, é unha fonte moi importante de descripción, non? Da riqueza e das cousas que había no século XVIII, non? Como dixo Diana, hai moita documentación sobre as salinas de Noalla, porque hai xa donacións do rei Ordoño II, asisnando, de Afonso III, despois hai unha de Fernando II, sabedes que foi un rei que foi o que concedeu o foro, por exemplo, a Pontevedra, que falaba Carballo fai un momento da importancia de Pontevedra naquel momento. Entón, Fernando II lle concede as salinas de Noalla a Santa María, bueno, ao mosteiro de Oseira. Fixarvos que lonxe tiñan, non? E no catastro do Marqués de Ensenada danos bastante información, como dixen antes, danos a superficie que tiñan naquel momento, que era as de Noalla, tiñan sobre medio kilómetro cuadrado, un pouco menos, 0,400 kilómetros cuadrados, e as de Vilalonga un chisquiño menos, 0,300. E das de Noalla vivían, o sea, traballaban nelas 36 persoas. Pensar que unhas eran, había moita xente que eran o que se chamaban cargadores de pala, non? Comentaba eu agora con señor de aquí que viñamos falando, non? E que el decíanos que cando levaron a area desta praia para Porto Novo, que se cargaban o camión a paladas, non? Pois o tema da sal era o mismo. E eu tiña aquí os datos que dá o catastro, por exemplo, mesmo do sueldo. É dicir, cobraban de salario 40 maravedís, que era a moeda daquele tempo de conta, non? Por cada 24 fanegas que paleaban. E cada fanega son sobre 50 kilos, non? É dicir, fixarvos aí o traballo, non? O traballo que tiña, non? Ben, entón isto sería un pouco para que a importancia que tiña o sal. Isto depois xa no século XVIII, pois evidentemente, a ver, as salinas aquí tan ao norte non poden competir coas salinas do sur, que se empeza cando a industria, sobre todo do salgado de Sardiña, de Pontevedra e tal, o sal van a empezar a importalo do sur, de Cádiz ou tal, ou fundamentalmente, ou moito, de Aveiro, non? Que son salinas que ainda agora están, ou prácticamente hasta fai pouquiño estaban, agora teñen unha como museo, pero non sei se siguen funcionando alguna, pero fai pouco estaban funcionando, non? E tiñades aquí tamén, os documentos, non? Si, ese do Marqués de Ensenada, o catastro de Vilalonga, transcrito. De Noalla sabemos que existe, pero nós non o temos. Sí, bueno, pues eu a referencia que tiña de Noalla é a través foi a tesina, creo, de Pérez de García, de Perrete, catedrático de Historia, que é sobre o señorío e a xurisdicción da Lanzada, que é un traballo... Pero no século moderno. Exactamente, xa estamos falando xa da... Exactamente. É un libro importante, ler eso, desde aquí. Sí, e que eu pasarei aos da asociación por si queredes consultalo, non? O sea, a copia del, porque é importante que en cada zona teñamos todo o que hai sobre a zona, non? Toda a información. Estas salinas, igual que as que hai ali en Arcade, pois tamén foron donadas en ese plan de que había que soster algunhas cousas, foron explotadas algún tempo por os jesuitas, que tiñan o colexio en Pontevedra. No século XVI só había en Galicia uns 5 ou 6 colegios que equivalen a que hoxe chamamos bachillerato, non? E os jesuitas tuveron onde está actualmente o museo. Era moi importante. Dase conta que aquel ensino ese tempo era gratuito, porque non cabía na cabeza daquela mentalidade que se cobrase por unha actividade de dar un a outro conocemento, era gratuito. Pero entón, como vivían os colexios? Era gratuito. Había que darlles unha renta para que viviran. Pero, ao montarse un colexio desos, tiñan que recibir un capital
que ca súa produción alimentase aos profesores. É un capital que recibiron algún tempo por unhas salinas que están ali en Alcabre e estas de aquí. Tiñan outro capital de outra forma hasta que os expulsaron, como sabedes, en 1763 Carlos III, entonces quedou eso vacante e as salinas foron aplicadas por reis a outras personas. Non sei, en 1752, hai que mirar quen tiña as salinas de aquí. Eran de privilegio real y dice que posiblemente estuvieran arrendadas a particulares. Sí, O sea que- había subarrendos. Sí, exactamente, todos pasaban. Pero algún tempo estiveron os jesuitas administrando estas salinas e aquelas de ali era a principal entrada que tiña para vivir. Porque, insisto, hasta o século XIX, segunda mitad, o ensino era gratuito. O que pasa é que, como había moi poucos centros, había que ir ali. Entón había que pagar a pousada, etcétera, etcétera. E só la podían pagar algún. Claro. Pero non se cobraba directamente. Había unhas fórmulas feudales para ter esa fórmula de crear a enseñanza chamada gramática, que equivale hoxe á enseñanza media. Despois de aprender a ler, nas escolas de pensar. Eu só quero comentar, a mellor alguén non sabe que o Salnés, o nome do Salnés ven por as salinas que tiñamos aquí. Salines. Salines. Nada máis quero comentar eso. Moi ben, e eu quero comentar o que falábamos antes das liortas entre os... que é curioso porque hai un personaxe que é García de la Riega, o Cedrés, que foi, entre outras cousas, o que empezou do de Colón e aquelas de pollo, modificacións por dos eso festa de documentos. Entón, el dá outra interpretación, evidentemente, moi propia del, non? E, bueno, como isto era dos cilenos, pois é terra cileniense, e de cileniense fai toda unha elaboración que vai dar o salniense. Evidentemente non pensamos que é o salniense, pero bueno, como vedes hai para todo, non? Claro, para todo.